E agora sí que chega o remate de hoxe e de todas as festas patronales do Carmen que tuvemos en San Ciprián. En nome da Comisión de Festas queremos, ante todo, pedirvos perdón a todos os veciños e visitantes que estes días temos no noso pobo por aqueles posibles erros que haxa podido haber ao longo destes días de festa. O que sí é certo é que nós, a Comisión de Festas, traballou coa máxima humildade e con todo o esforzo que estuvo da nosa mão para que os días foron o mellor posible. Vamos a proceder ahora a terminar este acto, as festas, e pensamos, a Comisión de Festas pensa que o mellor xeito de terminar isto é entre os nosos veciños, a Coral Terramar, que é daqui de San Ciprián. A Coral Terramar de San Ciprián é unha agrupación músico-vocal que está constituída desde fai 14 anos, fruto de unha iniciativa do Concello de Cervo, sendo naquel momento a Concelleira de Cultura Pilar Armada, a cal continúa a día de hoxe como concelleira e xunto con Dolores García e o que lles fala formamos a Comisión de Festas do Carmen. Naqueles inicios a Coral pasa a formar parte cultural da Asociación de Xubilados Terramar, de aí o seu nome. Hoxe ten a súa propia identidade, xa que se sostén polo traballo, o esforzo e o gusto pola música dos seus componentes. 14 anos non son nada para un pobo con historia, orgulloso da súa identidade, mariñeiro por naturaleza e adaptado aos tempos de hoxe. Por todo elo, a Coral Terramar intenta trasladar o cancioneiro propio de autores galegos da nosa máxica terra, en ese horizonte infinito da Galicia mariñeira, da que todos nos sentimos orgullosos. Dispoñen dun repertorio musicado con letras de poetas galegos e de algunha que outra maneira. Este grupo de xente ten a sorte e o privilexio de poder contar con Maica Alonso, a súa directora, unha muller que leva máis de 25 anos traballando profesionalmente na música e deleitando o público en programas como Gente Joven, da primeira cadena de televisión española, programas da TVG, festivales do Occidente Asturiano e da Mariña, como o 7º Festival do Landro na Vila de Viveiro, pasando á fase de semifinalistas. Festival de Voces da Mariña no Teatro Pastor Díaz, tamén de Viveiro, actuación cultural no Conservatorio Profesional de Música de Viveiro, no Casino de Viveiro, Auditorio da Casa da Cultura de San Ciprián, Auditorio Hernán Naval de Ribadeo e multitudes de eventos culturales celebrados en distintos concellos, nun e noutro lado do Eo. Acompañou a formacións orquestales como o grupo de improvisación do Conservatorio Profesional de Música de Viveiro. O que Maica está moi unido, xa que foi unha das voces da coral de adultos do Conservatorio. Maica describe a música no sentir de cada nota, transmite ao público o mesmo que ela sinte, é capaz de chegar ao alma de quen escoita. A música é ese sentimento que ela ten, e como tal, así o fai sentir, transmitir e disfrutar. E antes de dar comezo a esta actuación, con unha famosa habanera do compositor Vitoriano Sebastián Idae, do ano 1986, que leva por título A Paloma. Nada máis, con todos vosotros,
que sí. Ay, que dame tu amor, ay, que vente conmigo, chinita, a donde vivo yo. Ay, chinita, que sí. Ay, que dame